Nada, boa tarde, vamos dar comezo o pleno ordinario do mes de abril. Hai unha petición. Sí. Consta unha petición por rexistro de entrada dun particular, como dispón o artigo 20 do Regulamento Orgánico, pois, cando se trate dun asunto que non está incluído no orde do día, o particular dispón dun prazo de 5 minutos para facer a exposición do que teña por convinte, así que, se está presente, que creo que está presente, verdad? Sí, pois se pode levantar, dispón do plazo de 5 minutiños para falar, vale? Julio, bueno, un micro ese marco. No, que se quede aí. Bueno, vamos a ver, boas tardes. Fai cuestión de meses, non sei se meses, debe ser a finales de outubro, pois xa estuvera presente aquí polo tema da agua que temos na zona nosa, na zona de Arén, Samieira. Agua que dunha cometida que fixeron os veciños fai 50 anos, e que, bueno, xa vos podes imaginar como pode estar a estas alturas estas instalacións, non? Entonces, bueno, o curioso de todo isto, bueno, non sei se recordan, eu xa comentara de que o problema que temos é que temos a agua do Concello, a agua municipal, témola na porta das casas, pero o que pasa que non chega coa presión que debera, non? Entonces, a todo isto, decir que, bueno, que se fixo unha obra por parte do Concello para resolver ese problema, bueno, pois non se resolveu. Na zona de Pumar se levou un depósito arriba, pero foi o insuficiente. Entonces, pois claro, seguimos, temos este problema, a parte, digamos, alta de Arén, non? O resto dos veciños, pois, si teñen presión suficiente. Entón, bueno, hubo diferentes contactos con o alcalde, despois con algúns concelleiros, para ver de buscar algunha alternativa a esta situación. Entonces, bueno, pois se había planteado a posibilidade de coller do depósito da Serpe. Pero, bueno, a esperas diso estamos, que se iba a aproveitar unha tubería que no seu día meter a comunidade de Montes para poder... bueno, en definitiva, que non sei máis nada. O alcalde naquel momento, ainda como portavoz do PP, disto fai 2 anos, se presentara unha moción, recordo aquí no Concello, non? Que había varias zonas do Concello que tiñan problemas de agua e que iba a aproveitar para incorporar a petición da zona de Arén. Bueno, en resumen, que non está o tema sin resolver. Eu, xunto con algún outro veciño, presentei a Valedora do Pobo a situación que estábamos a vivir. Entonces, pois, supoño, non sei se hai conocimiento no Concello da resposta da Valedora do Pobo. Entonces, dice que polo que se lle informou do Concello, que se vai a proceder a realizar unha ampliación do depósito existente. Outra posible é un trasvase de agua dentro dos depósitos existentes noutras zonas do municipio. Non sei se se está vendo isto, se non se está vendo. Entonces, claro, eu fixen a solicitud a Viacua e pedinlle un informe inconforme, pois, efectivamente, ali chega agua á porta da miña casa, pero que non hai a suficiente presión para que, eso, para o que ten que ser. Entonces, bueno, non sei como ando de tempo, non sei se... Quedalle un minuto. Entonces, bueno, había isto e había tamén o tema da
así un pouco a correr, da PO 303, que nas eleccións municipales un pouco antes se fixe un paso cebre na máis, a carretera sigue como está, eu levo 50 anos ou máis subindo esa carretera, é a mesma de fai 50 anos. Houveron uns compromisos por parte, non sei, ahora de quen se está pendiente. Bueno, entonces, se acabou o tempo, non? E, bueno, despois, pois tamén ali na propia barriada, digamos, pois tamén hai problemas de calmado de tráfico, hai accidentes cada certo tempo, porque a xente anda como anda polos camiños e polas carreteras. E, bueno, pois, en tal caso, pedir que, se é posible, por parte do equipo de gobierno, por parte do alcalde, pois xuntarnos un día no lugar de Arén, se lle parece, e que nos, bueno, con máis veciños, para que lles poñan a situación, e se é que hai algo avanzado en estes temas que plantei, pois que se expliquen, porque aquí ahora parece ser que non se pode xa, según o reglamento, dar ninguna explicación ao tema, non? É unha fase de exposición, pero sin cuestións e preguntas e tal, pero non hai ningún problema. Collemos o guante, é dicir, mantemos unha reunión sin ningún problema e explicamos os avances dos 3 puntos. É dicir, respecto, por exemplo, aos resaltos, estuvo xa compañeros ciudadana ali con a veciña, con Mercedes, e quedaron en recoller firmas, sobre todo, para entre cuestións técnicas e demais, buscar o sitio idóneo e que non haya problemas, porque moitas veces, cando se poñen eses resaltos, a vez que se poñen, outros veciños protestan por ruídos e demais. Pero sin ningún problema facemos unha reunión sin problema ningún. Bueno, pois, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Sí. A declaración. Digo ti. Sí. O seguinte punto, hai unha declaración institucional do Concello de Poio en apoio ao sector marisqueiro e vamos a dar lectura. O mar é fundamental para Poio, move a nosa economía e xera emprego. Por iso, o mar e as súas xentes son unha prioridade para toda a corporación. E ante a situación tan complicada que o sector está vivindo, acumulando xa 3 meses en actividades pola crise da mortalidade da ameixa, non podemos permanecer impasibles. Mais cando as expectativas a curto prazo non son moito máis alentadoras, cunha regeneración natural dos bancos que non se está producindo, pero o que é máis, a cría que se sementa tamén está morrendo. Unha situación provocada por outono e inverno con chuvias intensas e prolongadas que afectaron de xeito directo a salinidade das augas na ría e, polo tanto, a mortalidade da ameixa. Unha situación crítica nun dos sectores estratégicos de Poio. Moitas familias do noso municipio dependen do marisqueo, desde as mariscadoras e mariscadores ata as depuradoras e hectáreas que dependen da recollida da ameixa ou berberecho. Todas elas teñen o risco e a campaña de todo o ano 2024. Temos o mellor marisco do mundo nas nosas costas e por iso todos os esforzos deben estar centrados desde as administracións para garantir a sostenibilidade da actividade marisqueira e contribuir a compensar a caída de ingresos económicos do sector. Desde o Concello de Poio estamos totalmente comprometidos con esta situación e facendo todo o que está ao noso alcance para minorar os persuicios, como, por exemplo, intensificar a limpieza nas praias con recursos propios para retirar nos últimos meses toneladas de vegetación, residuos, plásticos e restos que chegaron ata as nosas costas e evitar que foran un risco engadido para a supervivencia do marisco. Estamos vindo unha situación excepcional que require unha resposta excepcional das administracións que teñen competencias. A Corporación Municipal de Poio amosa o seu apoio a todo o sector do mar, a todas as persoas que de xeito directo ou indirecto se ven afectadas por esta crise e reclama unha implicación real das administracións, unha implicación que permita aprobar axudas e flexibilizar temporalmente as obrigas fiscais tras meses sen ingresos, pero tamén solicitamos medidas que permitan regenerar os areais e bancos marisqueiros, así como aprobar un plan de contingencia fiable. Moi ben, unha declaración institucional de toda a corporación do Concello de Poio. Empezamos. Sí. Vale. Damos inicio a parte resolutiva do Pleno. O primeiro punto, aprobación da ata da sesión anterior. O segundo punto... Espera. Sí. Vale. Vamos. O segundo punto, dar conta da información trimestral primer trimestre de 2024. Dación de contas e máis.
observación. O terceiro punto, dar conta ao período medio de pago do primeiro trimestre de 2024. Vale. Revisando este punto, que ademais é un punto que se trae para dar conta e que en outras ocasións, anos anteriores, tamén se traía, pero hai un dato que gustaríame destacar, porque eu creo que, bueno, pois que manifesta moitas cousas, entre elas, pois, cal é a política económica actual deste Concello. Entón, nun dos datos, fala do que ven sendo o período medio de pago do Concello de Poio. E, según o que se recolle no informe, ascende neste momento a 70,29 días. Ben, facendo unha comparativa, vámonos ao ano 2023, facemos tamén unha comparativa do informe que se tiña aprobado neste pleno, falábamos dun período medio de pago global que ascendía o ano pasado a 29,94 días de período medio de pago. Entonces, bueno, eu creo que xa todos o sabemos cando falamos de período medio que, bueno, pois o tempo que transcurre desde que se realizan os servizos hasta que se fai o pago efectivo da factura. Entón, o que nos indica este informe de intervención é que subiu e incrementouse ese tempo de espera a respecto do ano pasado. Creo que é un dato que non debe de pasar por alto, creo que é importante decilo, manifestalo, porque, bueno, pois de alguna maneira é indicativo de que as cousas non están indo ben, é indicativo e tamén manifesta pois cal é a política económica do Concello de Poio. Alguna intervención máis? Vale. Vale, é dicir, estamos de acordo, en o informe que existe aí, só che falta un dato, que moitas das partidas do presuposto actual foron para pagar facturas que estaban sin pagar do ano anterior. Entón faltaría máis que un dato, porque claro, se falamos de dato, temos que traer todos os datos. Entonces, para saber que facturas faltan por pagar, de feito, ainda veñen facturas, pero que outros anos tamén había facturas sin pagar. Quero decir, non é unha novidade que haixa facturas sin pagar cando iniciamos un novo exercicio. En cambio, é a primeira vez que ascendemos a un número tan alto de espera. Entón, claro, podemos falar con datos, pero non solamente sacar un dato, temos que sacar moitos datos. Entonces, podemos vir aquí, falar do que pasaba outros anos e do que pasa agora. Eu creo que isto indica que, evidentemente, vostede non cumpriu coa política económica que prometeu os veciños de Poio, e este, pois, evidentemente, é un síntoma que non podemos pasar por alto e simplemente dar conta, sen explicarlle aos veciños, pois, que significación ten. É curioso, o veremos no seu punto, pero que nos veña vostede a falar de período de pago cando en este pleno van a vir facturas que teñen casi 3 anos de antigüedade. E vamos a pagalas agora. Logo, creo que a veces hai que ser un pouco máis conscientes e coherentes co que se di, porque vai haber un punto que falaremos, que, por exemplo, o alquiler dos terreos dos petroglifos da Caíra que estaban sin pagar, que aquí viñeron os propietarios deses terreos e que vamos a pagar agora despois de estar 2 anos, logo non son 70 días. Fíxese vostede a media que tiñan vostedes de non pagar. Logo, nós o que estamos facendo é pagando, e as partidas actuales, moitos dos concelleiros, vostede sabe como funciona o presuposto. Cando se abren as partidas e se aproban, teñen prioridade aquelas facturas que estaban pendentes. Logo, esa media é de moitas facturas que vostedes debían, non que debían os concelleiros actuales. Sí, o que pasa que, bueno, non sei se teño outra vez que nada de palabra, pero o que pasa que esa factura que vostede fai mención non é significativa do que eu lle estou dicindo. Podería ser, porque vostede colle un dato, entonces dice, bueno, esta factura, e parece que ahora aquí se aumentaron os días de espera do pago porque resulta que hai unha factura que quedou do anterior goberno. Non, eso non ven solamente dunha factura, e vostede o sabe. Facturas aquí hubo sempre. Está falando de un exemplo de unha factura, pero o que eu lle estou falando que neste momento evidentemente hai un incremento moi considerable do que ven sendo o tempo de espera para o pago das facturas. Entón, vamos a ver que pasa o ano que ven, que xa leva un ano gobernando vostede,
xa non vai a ter que estar falando do que fixemos nós, porque senón sempre estamos falando do que fixemos nós, e para falar do que fixemos nós, pois teremos que falar nós. E a ver se, evidentemente, vostede é capaz de modificar este dato, e este dato non siga aumentando. Mire, o día que yo digo, estamos en abril de 2024. Seguramente que o ano que ven, en abril ou en marzo, volveremos a traer este informe. Entonces, recorde, porque vou quedar coa grabación e a ver se efectivamente isto baixa ou sube. Sí, me gustaría... Non, ahora non procede, é dicir, hai un turno, non quiso falar no seguinte turno, ahora non pode falar. Sí, no meu turno falou vostede. Non sei cal é o problema de que fale, non? Non fale, non hai problema, pero o que me gustaría é se intervín primeiro o BNG, despois pida a palabra e despois, se non intervén na primeira ronda, vostede sabe que non ten dereito a falar na segunda. Bueno, porque sempre se fixo así. Vale, en calquer caso, as facturas que vostede menciona non inciden no período medio de pago, non actúan no medio, son facturas de aluguer, non computan a efectos de período medio de pago, por lo tanto, o que di non é certo, é mentira. Con respecto ao período medio de pago que se triplica por primeira vez en 25 anos, se produce precisamente é unha consecuencia directa de retrasar o pago de facturas pendientes para poder vender a situación económica calamitosa que leva vendendo durante un ano, precisamente é a consecuencia directa deso. A consecuencia directa deso. É un dato que incumple completamente a lei, porque o período medio de pago que se establecía era de 30 días, estamos falando de que vostede casi o triplica. Por lo tanto, bueno, é un dato que ilustra perfectamente cal é a política económica deste Concello. E insisto, as facturas que vostede menciona, que son de aluguer, non inciden no período medio de pago, senón informes. Ben, resulta curioso que despois de deixar 1.200.000 euros en facturas sin pagar, veñan agora a decirnos a nós cal é a media de pago, que o vamos a ver no seguinte punto. No seguinte punto tamén temos para aprobar recoñecemento extraoficial de facturas tamén que foron presentadas, que foron aprobadas e que ahora temos que pagarnos tamén. E esas sí que computan, é dicir, logo, a veces é que despois de ser máis de 1.200.000 euros en facturas sin pagar, vir ahora a falar de medios de pago, pero bueno. Seguinte punto. Punto 4. Plan anual de control financiero 2024-2025. Si tamén é dación de conta. Sí, O plan financiero, simplemente decir que, bueno, que con respecto ao informe de intervención, pois siguen constando as mesmas recomendacións, siguen constando as mesmas advertencias, siguen constando similares reparos, o digo porque, bueno, esta era precisamente a política que vostede viña a cambiar. Siguen constando as mesmas demandas de personal e a miña pregunta é se realmente vostede está incidindo sempre en que hai unha débeda de 1 millón de euros que vostede heredou, cales son as medidas que vostede vai a tomar para, de alguna maneira, sanear ou para poder superar esta débeda? Porque fala da débeda, pero non fala das medidas que vai a tomar. Vai a recortar en festas, vai a recortar en cargos, vai a recortar en política social, vai a recortar en gasto corrente. En que se vai a recortar? Que medidas se van a tomar? Entonces, máis que escoitar canta débeda ten o Concello de Poio, sería interesante tamén escoitar que medidas van a tomar si realmente o Concello de Poio está nesa situación económica para podela mellorar. Partido Socialista? Ben, decir, pois a receta é clara, é que estamos facendo. Estamos pagando as facturas e, como vostede di, non recortamos nin en servicios sociais, nin en subvencións, e o que estamos facendo é, dicir, optimizar recursos para poder pagar débedas. Nos criticaron por pedir un préstamo para pagar facturas de veciños de Poio, nos criticaron por acollernos e deixar de poder facer inversións para pagar facturas, é dicir, temos máis de 300.000 euros reservados do plan máis provincia para pagar débedas. Logo, nós o que facemos é, dicir, pagar o que vostedes deixaron sin pagar, pero ao mesmo tempo mantendo os servicios aos veciños, que sea a dificultade. Teño outro turno máis.
Entón, entendo que, se están mantendo servizos aos veciños, entonces entendo que en gasto corrente e en outras partidas non se está facendo ningún recorte. Entón, se non se está facendo ningún recorte, cal é a política económica que a diferencia o seu goberno do noso? Pois que nos... Rematou. Que nos estamos pagando que vostedes xa sin pagar. Esa é a gran diferencia. Só iso. Punto 5. Expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito 3/2024. A proposta foi dictaminada por unanimidade pola Comisión. Mantemos o Voto a favor. voto a favor. Partido Socialista. Sí. A favor. Ben, votamos. Sí, A aprobación, sí. Aquí, por exemplo, neste punto, ten un listado de facturas sobre Ancho Camiño Cereiro Sartal, apertura de caixa excavación e Zahorra sobre Ancho Camiño Castro, asfaltado sobre Ancho Camiño Liñares, formación de paso de peatóns acceso ao centro comercial, formación de lombo reductor velocidade de Camiño Lamoseiros, sobre Ancho Camiño Cachada Campelo e suministro de luminarias Camiño Serpe Raxó. En total son preto de 27.000 euros que temos que pagar e que son gastos que fixon vostedes como goberno. Mirei esas facturas, hai gastos que se fixeron no anterior goberno, concretamente o ano pasado, gastos e facturas que están executadas, traballos que eran necesarios para os veciños, para mellorar as súas demandas, moitas das demandas tamén solicitadas por vostedes, e foron traballos necesarios para mellorar a vida e a calidade e precisamente para non mermar o que vostede acaba de decir, que é non deixar de dar servizo aos veciños. Tamén hai facturas de publicidade, que entendo que esas xa serán súas, e que, bueno, vostede tamén dixo aquí que se iba a baixar considerablemente as inversións en publicidade, estaremos atentos para si de verdad é así e se rebaixa esa partida de publicidade. Polo de pronto, aquí xa entran tamén partidas dirixidas a publicidade institucional. Moi ben. Punto 6. Sí, me gustaría... Es decir, a ver, Me vais a volver loco, eh? Sí, decir, termina antes de votar. Non sí, es decir, aquí o tema é o seguinte, es decir, como presidente da corporación se pode intervir, es decir, por si queredes intervir, procurar intervir antes da votación, es decir, que si non ten sentido, si non... Vale, es decir, eu como presidente Gregorio, conforme se a súa marca... Vale, o que quero decir é moi breve. De 21 factura, 14 son actuais e 7 son anteriores. O que falábamos son facturas que se retrasaron, que son de marzo do ano pasado e que se retrasaron no pago e que se devolveron. Son facturas que están pendientes porque a vostedes lle gusta seguir con esta matraca de que siguen pendientes. Entón, bueno, iso ten a consecuencia do que falábamos antes de que se prolonga o período medio de plazo. Pero é o que é, é dicir, quero pensar que xa quedan pagadas as facturas, porque xa o anunciou en novembro, anunciou en decembro, anunciou en xaneiro, estamos a finais de abril, prácticamente en maio, e sigue co mesmo discurso. Supoño que en algún momento dará pagado. E logo, algo que é importante, nós non podemos pagar facturas porque goberna vostede. Entón, como goberna vostede, isto é unha institución que ten unha dinámica que está en marcha e que, evidentemente, cando cambia a dirección, a nova dirección ten que facerse cargo de toda esa dinámica na que ven traballando a corporación anterior, como cando hai un cambio de corporación, os novos terán que asumir facturas do anterior goberno, porque é imposible que se paguen todas as facturas. É absolutamente imposible. As ten que pagar o que goberna. Parece de caixón. Ben, punto 6, solicitud de bonificación do ICIO, expediente 1197/2023. Sí, o expediente foi dictaminado por maioría polos membros da comisión. Moi ben. Mantemos... Sí? Sí. Seguro. Punto 7. Expediente
1044/2024, proposta aboamento de rendas pendentes, contratos xa vencidos de aluguer cos propietarios afectados polo proxecto de tratamento paisaxístico e de especialización da área arqueolóxica da Caíra. Sí, a proposta tamén foi dictaminada pola Comisión por maioría dos seus membros. Ben, isto son unha serie de facturas e, bueno, do pago de contratos de alquiler que existían no Parque Arqueolóxico da Caíra e que hoxe se traen a pleno para poder pagarlle aos seus propietarios. Por unanimidade? Sí? Vale. Ahora no punto 8 hai unha petición de... Sí. Tamén hai un veciño cidadán que tamén solicitou a intervención, exactamente igual, só que este como está o punto solicitado está incluído no orde do día, a intervención farase antes do inicio do punto do orde do día. Dispón tamén 5 minutos cando quere. Boas tardes. Bueno, eu veño un poquinho, presentamos un escrito neste punto para falar do tema de como vai o urbanismo. Nos en Movimento por Pollo xa non vamos a facer preguntas, vamos a vir a falar das súas actuacións. Entonces, eu, cando fomos ás eleccións, tive un debate, o señor alcalde díxome que o funcionamento de todo era maravilloso. Sin embargo, cando van os veciños presentan documentacións por o tema das licencias, a concelleira está lle botando a culpa aos funcionarios, que é un problema dos funcionarios. Como pode ser que para unha licencia de obra se tarde 1 ano e medio no Concello de Pollo? Claro, iso que é o que está pasando. E vostede está aí para tomar decisións. Entonces, nos gustaríanos saber que decisións vai a adoptar, porque non sabemos, os veciños non saben nada. Nos propoñemos, se os funcionarios necesitan máis traballadores para agilizar os trámites, contrate persoal. E se hai algún funcionario, como di vostede, que responsabiliza que é o tema dos funcionarios, terá que cambiálos, terá que poñer outros. Nos vamos a dar unha idea. Cambie xa a responsable das ordenanzas do Concello de Pollo. Poña outra persoa. Damoslle xa unha idea para que vostede tome decisións, porque só vostede pode tomar esas decisións co alcalde. Vale? Ben, despois, a nivel de urbanismo, esta semana non só lle vou a comentar o mal. Voulle comentar que esta semana o Concello de Pollo xa leva 123.000 euros perdidos a nivel de subvencións. O máis grave é que vimos por prensa unha puñalada trapera de xente do seu partido, do alcalde, que vostede decía unha cousa e ao final o alcalde recoñece que esa subvención non chegou porque un papel se omitiu involuntariamente. Entonces, nós tamén, como presentamos un escrito por un tema que sucedeu en Rasó, e que vostede na Comisión de Urbanismo descoñece, e, sin embargo, algúns compañeros seus sí que coñecen o que estiveron ali, como vemos que non coordinan ou que fan as cousas por detrás súa, para nós, ten todo o respeto, para nós é a concelleira de urbanismo. E queremos mostrarlle dentro do meu partido, como toda a miña directiva, o noso apoio para que fale cos seus compañeiros e colla vostede as riendas do urbanismo de Pollo. Seguimos falando do urbanismo tamén porque o alcalde de Pollo fai uns plenos que estaba eu aquí presente e dixo que había unha funcionaria que se contratou que era autónoma, pero vostede fai uns meses foi o que firmou a estabilización. Como pode ser unha autónoma, pode ser funcionaria? Para ser funcionario hai que facer unha oposición. O sea, vostede recoñece que estando na oposición non o fixo ben, porque vostede nunha comisión votou a favor desa estabilización e despois ven aquí a queixarse de que era ilegal. Non o entendemos. O que sí, nos defendemos a igualdade para o acceso aos postos de traballo do Concello e presentamos un recurso no contencioso administrativo, vale? Do que xa temos un xuízo no mes de setembro, como ben saben. O que sigue sendo grave é que eu fixenlle unha pregunta ao señor Tucho Muiños sobre se había outra denuncia, outro recurso por un tema dunha plaza.
E díxome que non tiña coñecemento. É dicir, é que grave que dentro do goberno non falen, porque eso vostede, membro da Xunta de Goberno, ten que ter constancia. Co cal, para nós é unha persoa seria, é un concelleiro serio, e tentamos o noso apoio para que tamén colla riendas da súa concellería. Tamén, a nivel de urbanismo, vemos que, por lo que nos comentan os veciños, por o tema da policía local, pois hai uns sitios que vai a nivel de urbanismo, outros non coñecemos moi ben. Coñecemos moi ben o proceso da policía local. O que sí que sabemos todos os concelleiros que estamos aquí é que a concelleira de Seguridade Ciudadana recibiu un escrito de toda a policía, un escrito en contra dela, de toda a policía local de Pollo, de todos os funcionarios. E nadie lle saiu dando apoio a esta concelleira. Nos, desde o Partido Veciñal, ten todo o noso apoio para dar os cambios para a mellora do servizo para a ciudadanía. E sabemos tamén que o funcionamento a nivel de redes sociais. Estes días hai unha noticia na policía local deixando os veciños de Pollo como que somos uns 30 segundos. Que somos uns veciños que andamos 3.000 coches que sobrepasaron o límite de velocidade, cando non é certo. Vamos a dar os datos que se fixo durante 15 días con uns controis de 10.095 coches, dos cales 176 vehículos estaban entre 55 e 60 km por hora e 20 vehículos sobrepasaron os 60 km por hora. Hai que informarlle ao xefe de policía que todo o que sobrepase o menos do 10% non é legal, porque os radares teñen ese problema, que ante un 10% os xueces consideran que non son multas legais, co cal sempre anduveron como teñen que ir. Este dato é importante, un 0,02%. Fíxese como cambia cando vostede leva a policía local. De 3.000 coches a un 0,02%, pero os vecinos de Pollo, ao final, somos os que andamos a correr. E nada máis, simplemente que se mellore eso e darlles o apoio para que collan as riendas da concellería e que non lle metan máis puñaladas traperas. Moitas gracias. O punto 8, proposta da Concelleira Delegada de Urbanismo e Turismo de aclaración sobre o documento para aprobación inicial da modificación puntual das ordenanzas de edificación. Sí, consta o ditame de comisión, pero non sei se ao final adoptase un acordo ou non. Non consta aquí no ditame en comisión se adoptou o acordo algún ou non. Sí, consta, sí, por eso. Vale. Nada, utilizo o meu turno de palabra. Sí. Bueno, como é lógico antes do punto, quero dedicar uns minutos a un tempo a intervención do noso veciño, que non forma parte da corporación, porque como se nombraba como un concelleiro máis, o noso veciño de Raxó, pero que non somos un goberno aberto, polo tanto, que se dedica a escoitar a todos, que ten como obxectivo mellorar, e para eso escoita a todo o mundo. Proba deso o demostra este turno de palabra, que non se axusta formalmente aos requisitos que establece o regulamento, porque non estaba motivado, pero bueno, aquí se deu o turno, nin relacionado na súa integridade co punto a tratar, pero queremos escoitar a todos, e proba deso foi a decisión do alcalde de conceder o turno de palabra. Como pode comprobar as nosas veciñas e veciños, a nosa porta sempre está aberta para atender e intentamos axudar e axilizar o máximo posible os proxectos de vida que cada un nos trae pola porta, tanto de vida como das súas empresas, da xente que vive en Pollo ou que traballa aquí, sobre todo que quere facer un futuro con nós, non? E a verdade é que cada vez máis estamos consolidando como un lugar no que a xente e as empresas queren vir a vivir, a investir e a traballar. E iso é algo moi positivo para todos, é unha nova moi positiva, porque implica creación de emprego, creación de riqueza, de traballo, de desenvolvemento, e tamén conleva trámites e carga administrativa, unha carga moi importante. Non podo máis que agradecer, pola miña banda, non podo máis que agradecer o traballo dos técnicos,
o traballo do personal deste Concello, que están levando a cabo no seu departamento pois o equipo que temos, que son uns traballadores que son uns medios humanos e materiais limitados en relación á carga, pero que se suple con traballo e con dedicación. Esa é a realidade do meu departamento. Quero lle poñer exemplos, os exemplos con datos, porque, mire, entre o ano 2019 e o 2022, a media de entradas de expedientes no meu departamento foi de 37 expedientes ao mes. E desde que entramos este novo goberno, o volume subiu a case 44 ao mes, con menos medios, insisto. E con esas mesmas limitacións, desde a nosa entrada no goberno, levamos aprobadas 2 modificacións puntuais. Estamos traballando, vimos de feito de reactivar outra modificación puntual que estaba da que xa desistiran os seus promotores, pero que agora queren reactivala con nós, e investir no noso Concello. Ademais, estamos traballando nun plan especial e cada semana, como pode vostede comprobar nas xuntas de goberno, aprobamos iniciativas e algunhas de gran calado para o noso Concello. Naturalmente, nunca é suficiente, especialmente para aqueles veciños que queren que o seu proxecto saia adiante canto antes. E eu entendo perfectamente. Por iso, estamos tentando aumentar os medios técnicos e humanos para adaptar a gran demanda que estamos a ter. Pola miña parte, só pido á veciñanza que nos escoita e que ven a visitarnos cos seus proxectos. Pido desculpas por calquera fallo ou demora que se poida producir. Insisto en que a miña porta está aberta sempre para que poida avance. En relación, esos son os datos, polo tanto, non considero que este urbanismo parado nin nada semellante. Os datos avalan isto que comento. En relación ao punto que nos ocupa, simplemente explicar que na modificación puntual das ordenanzas de edificación do Pexón, a que aprobamos por unanimidade no pleno de marzo, é fruto dunha cantidade de documentos de traballo. Por un desaxuste que foi puramente administrativo, non se concretou a versión do documento que se sometía a votación, o que fai necesario esta aclaración en relación ao frente mínimo das ordenanzas 5 e 6, que como se concretou sempre en todo momento, tanto no pleno como na comisión, a debate é de 6 metros. Ademais, non se incluía os informes dos técnicos, non se incluía no informe dos técnicos e ademais un anexo de estudio económico que contestaba a un informe da interventora. Como digo, cuestións que foron tratadas no pleno e na comisión, pero que non estaban incluídas no documento final, polo tanto non contaban como incorporadas. Con esta aclaración subsánase ese desaxuste, que repito que é meramente administrativo e que do que se falou sempre en todo momento. Insisto unha vez máis en agradecer aos técnicos e ás técnicas municipais polo seu traballo e a todos os grupos da corporación por a unanimidade acadada neste punto. En comisión, entendes? Grazas. ¿Alguna intervención? Sí. Bueno, yo quero decir a señora Rocío que, o Concello ahora é maravilloso, moi positivo, e antes non. Antes era un desastre, era todo moi mal, e agora resulta que descubren un Concello fantástico, a pesar de que leva moitos anos crecendo, en poboación, en empresas, en emprego, pero, parece que descubriu a pólvora. Tamén os traballadores son os mesmos, exactamente os mesmos. Fala dos números estadísticos, señor Rocío, ten un problema coas estadísticas porque as consulta na sede electrónica e confunde nos filtros o que os expedientes abertos con expedientes sin tramitar, e ahora resulta que nos ven cunha media desde o ano 2019, que é cando se implantou a sede, que nun inicio non era obrigatorio e había
expedientes e solicitados que entraban por sede e outros que non, hasta que se implantou definitivamente a sede electrónica, que foi un salto cualitativo que dou este Concello a nivel de xestión importantísima, porque ademais colleunos a pandemia polo medio que sería de nós sin ter unha ferramenta deste tipo. Polo tanto, bueno, ese discurso non se compadece co que facía antes, que era denostar, denigrar sistemáticamente, botar fango sobre o noso Concello. E logo, con respecto ao punto en cuestión, nos gustaría que expliquen que consiste ese desaxuste, porque este documento se aprobou o mes anterior, que é unha modificación que estaba en marcha e que se aprobou no pleno anterior, e agora ven aquí a ratificar, e que nos gustaría saber exactamente cal é o problema, é dicir, se o que se remitiu á Xunta é un documento o anterior en vez de enviar o recente, o que parece, se é un error dese tipo, se é que informaron o anterior e non informaron a modificación actual, e logo se xa se chegou a remitir para informe sectorial ou non se chegou a remitir. Esas son as preguntas que teño. A Xunta remitirase logo desta sesión plenaria, únicamente o que, insisto, que como dicía en comisión, que non se concretou no borrador que o fronte mínimo das ordenanzas 5 e 6 se reducía a 6 metros. Era algo do que sempre falamos de 12 a 6, do que sempre falamos verbalmente, con varios documentos así estaba, pero a hora de informar, pois, por erro, quedou ese dato sen incorporar. Nada máis que eso, porque, como vostede sabe, sempre se falou desa unidade e desa medida. Non é nada novo que veña eu aquí agora a decirlle pois unha cifra que non coñecera, porque foi sobre a que sempre falamos aquí, na comisión, nos medios de comunicación. É dicir, o que ocorre que, bueno, este documento foi froito de moitos meses de traballo, tiña moitos documentos, moitos técnicos traballando en el. Vostedes saben que non toda a veciñanza, pero vostedes saben da importancia deste documento e da premura por sacalo adiante, porque xa vostedes o intentaran, bueno, é algo que estaba aí pendente dende hai anos, tiñamos agora esa necesidade imperiosa de sacalo pois dunha vez. E vostedes coñecen esta circunstancia, polo tanto, por estes trámites administrativos para intentar facelo, e os veciños que nos ven tamén saben da necesidade que tiñan desta aprobación, pois fíxose ese desaxuste, pero que tiñan sempre todos os documentos a disposición no expediente, e isto é blanco sobre negro, nin trampa ni cartón. E o que quero decir que é o que xestiona, pois aí están os documentos, e simplemente foi un erro administrativo, nada máis, pero ningunha cantidad, ningunha cifra distinta, ni ningunha cuestión diferente, senón o informe, que digo, o informe que estudio económico era pois que estaba incorporado cando foi a comisión, cando foi o pleno, estaba todo aí, simplemente que, bueno, por un erro administrativo, por simplemente aportar a maior seguridade xurídica ao documento, traemos esta aclaración, porque, bueno, por formación profesional entendo que debe ser perfecto, e como os técnicos me informaron de que había aí un desaxuste, pois considero que esta é a mellor maneira para que todos os veciños queden cubertos coas súas necesidades, todas as modificacións plantexadas pois vayan adiante, e a partir de hoxe
unha vez teñamos a acta do pleno, remitiremoslo á Xunta para que sea informado. Eso todo. Sí. Unha última pregunta. O documento está consensuado co Servicio de Urbanismo, porque Sí, me temo completamente. porque me temo que podería darse a circunstancia de que a modificación da ordenanza que vai máis alá da modificación dos usos e actividades pudera ter implicar suspensión de licencia, tendelo consultado eso. Claro, digo claro. con ánimo constructivo. En absoluto. Por parte que foron precisamente as técnicas as que dixeron aquí se percataron do personal de urbanismo, de que había ese error administrativo. O sea, de moitos documentos de traballo, moitos meses traballando con moitas ben o sabes que unha modificación puntual e máis que son das ordenanzas de edificación contempla moitas condicións, moitos detalles e claro, pois dou lugar a este erro administrativo que non vai máis alá que eso. Ben, votamos. Votos a favor? Seguinte punto, o punto 9, cambio de uso da parcela con referencia catastral cualificada como equipamento educativo para o sistema xeral de equipamento público destinado ao servicio asistencial ou sanitario. Sí, a proposta foi dictaminada cos votos a favor da comisión, os membros da comisión. Sí, vamos a ver, estamos a falar da parcela do que é a antiga gardería de Campelo, que tiña, en este caso, pois un uso educativo. E agora, unha vez que foi comprada polo Concello, pois a intención é que forme parte dun equipamento destinado ao servicio asistencial e sanitario e por eso hai que facer ese cambio de uso e por eso se trae a pleno. Unha intervención, Marga? Sí, eu quería, pois argumentar o noso moto, porque, xa na comisión decidimos absternos neste punto, e o primeiro, o que queríamos decir é que nos, dende o BNG, apoiamos a compra da gardería de Campelo, entendemos que era un paso importante recuperar esa gardería para o pobo, mais o que hoxe se trae aquí, que é un cambio da modificación, neste caso, do que vai a ser o cambio de uso, de educativo, como ti ben decías, a asistencial, nos discrepamos co que vai a ser o uso da gardería de Campelo. Nos entendemos que o cambio de uso tería que ser un cambio de uso cultural, porque queremos que ese inmueble non solamente esté destinado a un uso asistencial como centro de día, senón que queremos que este destinado para dar resposta a todas as idades, non solamente unha franxa de idade, que tamén ten que estar, senón donde poidan ir dende cativos, dende mozos, mozas, dende familias, e tamén poidan ir os nosos maiores, que poidan disfrutar, como todos sabemos, a gardería ten unha zona de esparcemento verde moi necesaria para Campelo, porque neste momento conta con moi poucos espazos verdes de esparcemento que poidan ser públicos e que se poidan disfrutar. Sabemos que a gardería ten pois todo o que é unha parcela anexa, que pode ser un perfecto espazo verde para uso e disfruto da nosa veciñanza. E nós, ademais, defendemos e queremos ser coherentes co que defendemos, que para nós o centro de día que ten que ter o Concello de Poio tería que ser no actual centro de Anafáns. Por qué? Porque é un centro que xa está destinado a uso asistencial sanitario, porque é un centro que no futuro debería deixar de ser centro de saúde, porque teríamos que construir o novo centro de saúde que Poio necesita, porque está nun lugar adecuado, porque ten a ubicación adecuada e, ademais, o máis importante, porque necesita menos inversións, porque é un centro que xa podemos aproveitar todo o que é a súa infraestructura, e non sería algo novo que fixera o Concello de Poio, senón que hai moitos exemplos en concellos donde no momento que se deixou de dar a utilidade de centro de saúde se reconvertiron en centros de día, o cal suporía unha inversión menor.
Con isto, nos defendemos e seguiremos defendendo sempre que a gardería de Campelo se abra na súa totalidade ao pobo de Campelo e ao pobo de Poio. Iso significa que todos poidamos disfrutar dela. Incidimos tamén, cando falamos na comisión, que se presentaba un informe dos técnicos das traballadoras sociais, que evidentemente compartimos, nos parece un informe lexítimo, veraz, nada que decir, pero sí que é importante, cando se fai un estudio da sociedade e cando se está estudiando unha franxa de idade, pois, cando menos, acompañar o que son as outras franxas de idade. Por qué? Porque temos que intentar chegar a toda a poboación. Entón, pois por todos estes motivos que traemos aquí con respecto á gardería e que ademais foi un proxecto que nos defendemos nos seus inicios cando iniciamos as negociacións, porque vostedes falaron de comprar a gardería de Campelo en época das eleccións. Nos xa levábamos iniciados eses procesos e esas negociacións, neste caso co Padre Arsenio, anos anteriores. Por iso tamén fomos coherentes, votamos a favor desa compra, pero tamén somos coherentes co que nos queríamos desarrollar, co que consideramos que ten que ser a ubicación do centro de día e co que consideramos que ter que ser o uso da gardería. E, sobre todo, pensando tamén en completar moitas necesidades que hai no Concello, tanto necesidades de actividades para a terceira idade, sexan asistenciais, deportivas, actividades culturais, actividades dirixidas á música, actividades para os cativos, para a conciliación, e creemos que é un inmoble que pode dar resposta a todo iso. E para iso o uso tería que ser cultural, non asistencial. Sei que non se poden complementar os dous usos e por iso o motivo da nosa abstención, porque o uso vai a ser exclusivamente asistencial. E remato, por último, non menos importante, dixo na comisión e teño que volver a repetilo, creo que aínda estou en tempo de decilo, nos imos pedir sempre que a gardería siga sendo pública, porque levamos moitos anos agardando por poder disfrutar dese inmueble e queremos que sexa de uso público. A concelleira comprometeuse, dixo que iso non sei se xa se vería ou que non estaban en proceso de que iso fose así. Pero a mí me gustaría seguir incidindo, porque foron anos de loita, moitas das persoas que están aquí, que estou mirando para Nati, que é veciña de Campelo, sabe o que foi, anos de pedir que esa gardería fose para uso público, e agardo que así sexa, e fagan vostedes, e se van a facer ese centro de día, que non sexa para uso privado, que sexa para uso público. Ben. Sí. Indo ao fondo do asunto, tal e como dixemos na comisión, o cambio de uso de equipamento se permite facer a través do pleno, polo tanto, é un acto, digamos, sinxelo e fácil, o tema de definir o uso non é nada complexo, na medida en que a propia lei do suelo establece a posibilidade de que o faga directamente o pleno, coa axilidade que permite. Calquer outro uso implica aprobación previa da Xunta e un período de exposición ou complexidade técnica moi elevada, pero cambiar un uso de equipamento por outro é un trámite sinxelo. A noso que nos preocupa máis alá da instalación, que nos tiñamos outra proposta, pero nos parece non nos preocupa o sitio, nos parece ben, quero dicir, de feito, a demanda é grande deste tipo de equipamento, polo tanto, apoiar a idea, vamos a apoiar o cambio de uso, e o que sí nos preocupa moito é o destino do uso, si vai a ser un uso privado, vai a ser un uso público, si se vai a establecer unha figura de consorcio, se vai a licitar a unha empresa. Nos o que pedimos é que sexa un uso público, non privado, e que implique que a veciñanza poida acceder a uns precios razonables a un servizo destas características, é dicir, que sexa, como hai noutras zonas de Galicia, iniciativas impulsadas por a Diputación de Lugo, por exemplo, ou por algún concello onde
o prezo é un prezo razonable porque a xestión é pública e porque non se licita con unha empresa coa implicación que iso ten de subida de prezos e demais. Por lo tanto, estamos a favor deste tipo de infraestructuras, non sobran, ao contrario, creo que ainda van a seguir a demanda. O que limita o acceso a este tipo de infraestructuras é precisamente o precio, non? O que o pode pagar pode acceder e o que ten dificultade para abordar un custe elevado, pois non pode disfrutar dun servizo diurno de atención aos maiores tan necesario nos días de hoxe, onde as persoas teñen responsabilidades laborais e coa implicación de que ten ademais para o desarrollo destas persoas maiores que socializan, que están atendidas, que teñen actividades que fomentan, pois, que non evitan a decrepitude, evitan a degradación, facilita pois actividades que desarrollen a súa mente. Polo tanto, estamos a favor do cambio de calificación do equipamento, pero sobre todo nos gustaría que o alcalde se comprometera ao uso público desa instalación. Moitas gracias. Sí, rápidamente. Bueno, brevemente, antes de nada, comenzar porque este punto tratamos o uso, o destino que llevamos a dar a este equipamento que vende a adquirir o Concello para toda a veciñanza. Estamos nesta fase que, como os veciños poden comprobar, ainda non hai acordo entre todos a que destinar este equipamento. Sobre a xestión, pois vamos por fases. Agora estamos con uso, porque decía a compañera do Bloque Nacionalista que pois non había datos suficientes, non? Eu penso que estaban informados no informe de Servicios Sociais, que temos 3.600 veciños e veciñas maiores de 65 anos, é dicir, un 21% da población, e máis de 1.000 teñen 80 anos ou máis. A maior abundamento, máis de 223 teñen 80 anos e viven sós, sen ningún familiar de apoio no seu fogar. Isto pasa no noso Concello. Para entender estas cifras, esta evolución, tamén temos que fijarnos neste número de veciños maiores de 80 anos, que é case o triplo que no ano 2004. Isto, bueno, é un reto demográfico aos que nos enfrontamos non solamente nós, senón os concellos do noso redor, e as administracións temos que traballar para ofrecer os mellores servizos. En concreto, esta parcela é de casi 2.000 metros e ten unha superficie construída de 619 metros cuadrados, que é idónea para ubicar un centro de día, pois polas características das instalacións que xa existen, pola ubicación que está cerca dos principais núcleos de población do Concello, pola súa contorna. En realidade, estamos falando desta parcela de casi 2.000 metros, e ese espazo útil que, como vedes, é de 600. Por exemplo, para comparar, non? Un centro de día que ven de ser inaugurado hai meses, pouco tempo, en Marín, para unha poboación semellante a nosa, que tamén ten 630 metros cuadrados, o cual o que está claro é que as prazas dos usuarios establecense en función dos metros cadrados, e non queremos que ningún dos nosos maiores se quede fora e sen ser atendidos, porque, como vedes, polo volumen que temos, tampouco temos unha instalación enorme, pero polo menos será o primeiro centro de día do noso municipio, co que queremos dar resposta ás necesidades de 4.000 veciños de máis de 65 anos e máis de 1.000 de máis de 80, que precisan íntegros esos 616 metros útiles para eles. E por qué? Porque no noso Concello temos repartidos por toda a súa extensión pois varios centros cívicos, sociais, culturais, que dan cobertura a todas as parroquias. En Campelo, Marga mismo, hai un local social a 80 metros do edificio, 80 metros do edificio do que estamos a falar.
Pero, en cambio, en todo o Poio non temos ningún centro de día. Eu pídolle que o pense, non? Xa sei que nunca é dabondo os recursos que se lle poden participar aos cidadáns, pero non creo que iso se deba facer a costa do primeiro e único centro de día que terá apoio co que queremos dar cobertura potencialmente a miles de veciños e as súas familias. Por lo tanto, pídolles que reconsideren e poidamos aprobar este trámite de forma unánime e demostrar o compromiso de toda a corporación cos nosos veciños e tamén cos veciños de máis idade. A ver, imos ver. Eu creo que fun concisa no que dice. O que está claro é que hoxe aquí aprobamos un cambio de uso e o cambio de uso que non pode ser educativo vai a ser un cambio de uso asistencial. Vale, é un mero trámite necesario para continuar con este... Bueno, con este... Ben, vale, así, porque... é un mero trámite, entendo, bueno, pois necesario para poder desarrollar este proxecto. Pero fíxense vostedes, se agora nos aquí collemos e levantamos a man e decimos, bueno, pois estamos de acordo, vamos a votar un uso asistencial. Vale, que permite un uso asistencial? Permite desarrollar un centro de día. Entón, dentro de un ano ou dentro duns meses decimos, no, pero é que nós non estamos, non compartimos que a gardería de Campelo este destinada para un centro de día. E vostedes dirán, pero é que vostedes cando viñeron ao pleno, nos votamos aquí o cambio de uso e vostedes votaron a favor de que fora un uso asistencial. Entonces, é por ese o motivo, por ser coherentes, porque o que hoxe decidimos aquí incide no que se vai a desarrollar nesa infraestructura, porque o que se vai a desarrollar, evidentemente, ten que ter un uso asistencial. Se ten que ter un uso asistencial, xa non vai a poder ter o uso do que nos falamos, donde se poida albergar a máis poboación e non só a poboación de terceira idade. Vale? Este é o motivo de por que nos abstemos, porque non podemos votar a favor cando nós non estamos de acordo con ese uso. Vostedes consideran que é necesario, vostedes son os que están gobernando e son os que deciden e son os que o van a levar a cabo. Nós entendemos que a gardería de Campelo ten que albergar outros usos e ten que chegar a todas as idades, e cando lle falo se os informes están completos, non me refiro solamente aos datos da terceira idade, refírome a que se teñen que asuntar tamén datos piramidales da población donde pois se reflexen todas as idades. Idades das crianzas, idades da mocidade, idades na adulta, idades dos nosos maiores. É dicir, non é unha confrontación de necesidade da necesidades sociais que poidan ter os nosos maiores. Nós tamén estamos de acordo, evidentemente, en que hai que crear espazos e infraestructuras. Simplemente consideramos que o espazo e a infraestructura para o centro de día, e nós así o defendemos, é o actual centro de saúde de Anafans, e que Campelo ten que albergar outras actividades donde toda a veciñanza, sin ser unha franxa de idade, poida disfrutar dese inmueble, que ademais é o que sempre solicitamos. Vostede fala que efectivamente hai un local social, pero é que hai moitas demandas que non se chegan a dar resposta nese local social e que tamén son moi necesarias. E que a gardería de Campelo, pola infraestructura, ademais, que sempre foi con unha finalidade educativa, coa infraestructura que ten, con todo o terreo anexo que permitiría pois ter a Praza da Granxa, poder disfrutar de toda unha zona verde pública, que neste momento en Campelo non, bueno, pois casi non hai espazos verdes, e iso sería unha posibilidade. E, bueno, remato dicindo que ese é o motivo da nosa abstención. Si a Rocío nadie cuestiona a necesidade deste servizo. A demanda é evidente e cada vez é maior. Non nos respostaste a nosa pregunta. O que nos preocupa é que se destine, pois, como digo, que se licite para que o servicio o faga unha empresa, porque non é certo que sea o primeiro centro de día deste municipio. Neste municipio hai infraestructuras sociosanitarias, hai un centro de día, hai dous centros de estancia de maiores,
pero o problema que teñen é que son privados, co que implica de custe para as persoas, porque todas esas estadísticas que comentache de persoas maiores que necesitan deste servizo, a gran maioría non ten a capacidade de pagar esas cifras tan importantes que implica un servizo privado. Por lo tanto, nos gustaría que te comprometeras e nos dixeras efectivamente cal é a intención, é dicir, se a intención é que sea un servizo público ou a intención é de licitar o servizo a unha empresa privada para que faga a xestión dese equipamento sociosanitario. Creo que é importante, porque, insisto, hai demanda, a demanda é creciente, cada vez hai máis persoas maiores, pero gran parte desas persoas maiores non teñen a capacidade de acceder ao custe que ten un servizo destas características. Entón, nos gustaría que, de alguna maneira, nos dixerades cal é a intención do Goberno con respecto á xestión privada ou pública deste ben. Empezo dicindo que a intención é realizar un centro de día municipal. Como é un centro de día que estamos tramitando, xa o asumo como noso, como municipal, e non dixen en todas as veces que o enumerei centro de día municipal. Pero a eso nos referimos, e de feito é ao que se refire o punto. Sería recuperar un edificio para facer un centro de día municipal en Poio, porque certamente temos outro, pero estamos falando sempre de eso vai o expediente de facer un centro de día municipal que estaba no noso programa de goberno e que tamén o vai a seguir estando agora, e queremos poñer a disposición dos veciños e das familias de Poio, porque está claro que é imprescindible e moi necesario. Está claro polas cifras e os datos aos que me refería antes. Os veciños, as veciñas de Poio elixíronos para iso, para ter esas facetas de xestión municipais cubertas que nos propuxemos, e eles así nos votaron. E gustaríame neste punto recoñecer tamén o traballo que realizan os meus compañeiros e compañeiras, empezando polo alcalde, que desde o primer día estableceu como prioridade absoluta poñer todos os recursos posibles para a disposición da xente maior, e tamén o traballo da Concelleira de Benestar. Nadi Torres e do seu equipo, que atenden cada día personalmente a tantos maiores, con máis de 70 persoas usuarias atendidas polo servicio de axuda no fogar, ademais dos máis de 2.000 expedientes activos de dependencia. É unha programación completa destinada aos maiores. Podes decirlo? Os nosos maiores foron toda a súa vida piar das súas familias, o mellor apoio en todos nós, que nos permitiu chegar hasta aquí. Agora tócanos a nós apoialos, e a eles e elas as súas familias. Moi ben. Votamos. Votos en contra. Abstención. Votos a favor. Moi ben, queda aprobado. O seguinte punto é o punto número 10, expediente, moción do BNG para someter a consideración do Pleno a moción da CIGA, campaña Stop Precariedade, traballo digno. Igual tamén como está unha petición, non sei se está, non está ninguén, pois entón non ten sentido volver a falar. Nada. Como se derivou o BNG, pois foi na propia moción. Bueno, pues tenemos aquí
moción. Esta moción recolle unha proposta que fixo chegar a CIGA, neste caso, a todos os grupos políticos que formamos a corporación, e hoxe, bueno, pois vamos a defendela dende o BNG. Entendemos que, bueno, que mañán é o día do traballador, mañán é día de movilización para todos os sindicatos, e, bueno, pois eso será un motivo polo que hoxe non nos poden acompañar aquí. Entonces, bueno, eu vou a explicar un pouco o que ven recollendo a moción, así como son os acordos da mesma. Bueno, fala concretamente, primeiro fai unha explicación de por que se motiva traela aquí a esta aprobación, e ben motivado pola última reforma laboral, concretamente a reforma que se fixo no ano 2021, unha reforma que, bueno, que non derrogou a reforma anterior, concretamente aprobada no goberno de Rajoy no ano 2012, e que tantos recortes e precariedade de dereitos pois truxo para toda a clase traballadora. Dende a entrada en vigor desta última reforma aprobada no 2021, bueno, pois quedaron claros varias cuestións. Unha delas é que apareceron novas modalidades de contratación, falamos de cambios de estadística, falamos de cambio de forma, pero non cambiamos o fondo da cuestión. É dicir, sigue habendo temporalidade, se fala de contratación a tempo parcial, se fala de fixos discontinuos para sustituir os contratos temporais, pero siguen sendo contratos temporais denominados de outra maneira. Decir tamén que existe un abuso dos contratos en períodos de proba que están incrementando considerablemente todo o que é o despedimento libre. Unha reforma laboral que, ademais, está sumando o fomento de ERTEs permanentes e a continuidade, como non pode ser de outro xeito, da desigualdade de xénero e, xunto con iso, pois, baixos salarios e peores condicións laborais. Cal é o resultado que nos truxo esta reforma? Bueno, pois unha clase traballadora máis empobrecida, que hoxe en día ter traballo non permite ter os ingresos necesarios para poder ter unha vida digna, para poder ter unha alimentación, para poder ter unha vivenda e para poder terminar coa fenda salarial. E ante toda esta cuestión e ante toda esta realidade, pois o que se solicita é a protección dos nosos dereitos para facer frente pois todo o cambio do tecido productivo. Algúnas das medidas urxentes que se propoñen nesta moción para rematar coa precariedade, co abuso da contratación a tempo parcial, coa temporalidade dos sectores de actividade tanto no ámbito privado así como aqueles que se fan nas administracións públicas ou privadas, para rematar tamén con toda a precariedade que teñen que ver cos contratos de prácticas. Bueno, pois son algúns dos acordos que se traen hoxe aquí para tomar. Non podía deixar de decir algo que considero que é bastante importante, que é un piar básico, que é falar do marco galego das relacións laborais. Iso quere decir que é necesario ter máis competenzas a nivel galego para poder negociar aquí os nosos convenios colectivos, para poder negociar aquí as nosas condicións de traballo, porque quen mellor que nós para coñecer cales son as nosas necesidades, cal é a nosa situación e cal é a nosa realidade demográfica. Con toda esta breve, creo, explicación, procedo a dar lectura aos acordos que se recollen na moción e que nos truxemos a este pleno, porque consideramos que teñen que ser pois elevados para a súa aprobación. Os acordos din o seguinte: reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun Plan Galego de Recuperación Económica, Industrialización, Creación de Emprego Digno e Servizos Públicos na nosa terra. Demandar ao Goberno español a derrogación da reforma laboral de 2012 e aprobar un cambio radical na reforma de 2021 para a creación de emprego digno e con dereitos
e con dereitos, e a aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favorezca novos dereitos. Instar o Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada semanal ás 35 horas para avanzar na aplicación da xornada de 4 días a 32 horas a semana, xa que os avances tecnolóxicos e os cambios na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social. E, por último, instar o Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos marcos autonómicos de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artigo 84 que se contemplaban no apartado 2 do artículo 1º do decreto 7/23 do 19 de decembro. Así mesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galiza das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materias de legislación, xestión do traballo, emprego, formación e recoñecemento de prestacións e que todas sexan transferidas de maneira íntegra. Partido Socialista. Sí, a ver, a moción, bueno, é moi ampla, abarca moitísimos aspectos, todo o que implique mellorar e que implique mellorar a xornada laboral, mellorar as condicións de traballo, estamos a favor. O propio Goberno, no Pacto de Goberno, acordou traballar na xornada de 37,5 horas, a semana. Hai moitos países que xa o teñen implantado, pois en Italia son 35 horas, en Alemania 34,6, nos países nórdicos 34,1, en Austria 33,7. Bueno, en España non hai un problema de xornada laboral, hai un problema de productividade que sería importante incidir na productividade, porque, bueno, hai unha diferencia brutal entre a productividade que hai en países como Reino Unido ou Alemania coa que hai en España, a pesar de traballar máis horas. Xa hai partes do sector privado e público que teñen esa xornada entre 37,5 horas. Falamos do sector público, que son ao redor de 3 millóns de personas. Parte dos profesores no sector incluso privado, o 61% de educación privada ten esta xornada, o 52% das actividades artísticas, o 48% das persoas que traballan na enerxía. Estas empresas de servizos asociados aos concellos nos convenios tamén veñen recollidos por norma 37,5 horas semanales. Quero decir, é algo no que se pode incidir e se está traballando desde o Goberno, porque forma parte do Pacto de Goberno, para afondar nesta cuestión. Logo, se fala de derogar a reforma laboral de 2012, na práctica está derogada, hai unha nova que modifica de maneira sustancial con claro éxito, tanto na xeración de emprego como na consolidación do traballo digno, no evitar sobre todo esos contratos temporales, ten unha incidencia moi importante tamén nos contratos a mulleres, no emprego femenino. Quero decir, é unha reforma que realmente ten resultados sorprendentes, chegando incluso ao récord histórico de 21 millóns de persoas traballando. Logo tamén se insta a Xunta a recuperar a economía, a industrialización. Evidentemente, o temos dito moitas veces, en Galicia non hai política de industrialización, hai un problema grave de fomentar a instalación de industria, e creo que debería haber un plan importante, sobre todo agora coa nova Xunta, que traballen neste campo, porque realmente é necesario. Logo falas a moción fala de completar as transferencias a Galicia. Creo que é unha iniciativa interesante, equipararnos a outras comunidades neste sentido tamén é bo. Vamos a votar a favor, porque creemos que todas as propostas que vayan encaminhadas a mellorar son importantes, pero hai certos aspectos que se plantexan aquí que nos parecen demasiado
extremos no sentido de que asumir un risco que non sei se España neste momento se pode permitir, pero sí estamos de acordo perfectamente en afondar na reducción da xornada, basicamente no espírito e no que representa esta moción, polo tanto vamos a votar a favor. Sí. O BNG trae ao pleno de apoio a posición do sindicato CIGA sobre como ven o mercado laboral en España, en Galicia, no marco dunha campaña deste sindicato. Unha postura que ten todos os respetos polo noso grupo, pero que, bueno, como comprenderán, pois non compartimos moito das súas propostas, non? Pero, en todo caso, entendemos que é unha proposta lexítima dunha organización de traballadores, por iso xa anunciamos, como fixemos na comisión, a nosa abstención. En todo caso, quero facer algunha consideración, porque pese a que non compartimos os posicionamentos e demandas da moción, o que sí compartimos é o desexo de que a economía española, a galega e a nosa, sobre todo a de Poio, vayan mellor e todos os nosos veciños teñan máis traballo, mellores condicións e disfruten dunha maior riqueza. Menos paro, menos precariedade, mellores condicións laborais, en definitiva, que mellore a vida da xente. E no que se refire á última reforma laboral, a de Yolanda Díaz, desde o Partido Popular, levamos tempo advertindo que a modalidade de fixos discontinuos agocha precariedade e incerteza e vai en contra da calidade laboral que defende Galicia. Coa actual reforma laboral, entre decembro do 21 e decembro do 23, aumentaron os fixos discontinuos en Galicia un 125%. De 14.846 pasaron a 33.418, é dicir, máis do dobre. Polo tanto, creemos que non é un modelo que beneficie aos traballadores nin galegos nin do resto de España. Por outro lado, tamén nos preguntamos se a reforma laboral de 2012 é tan negativa porque se apoiou desde o seu grupo a un goberno que rexeitaba a súa derogación, porque se cadra o lóxico sería votar non o investimento do goberno que se negase a derogar esta reforma, pero non o fixeron. Non só iso, senón que no pacto da legislatura de 22 puntos que acordaron os grupos do BNG e do PSOE incluíron asuntos como que Galicia sexa considerada unha nación, ou que a televisión portuguesa se vexa en Poio, ou chamarlle Castelao a estación de autobuses de Santiago. Quero dicir, non aparece recollido ningún dos puntos desta moción, ninguna soa palabra sobre a reforma laboral ou os dereitos dos traballadores, nin dos galegos nin de ningún outro lugar. Polo tanto, habería que preguntarse ata que punto era prioritario o asunto. A precariedade existe, claro que existe, e hai que combatila aquí en Poio, en Galicia, en toda España, pero non con xiros de 180 grados, senón con medidas en positivo que fomenten o emprego de calidade, con medidas positivas que impulsen o desenvolvemento económico, a conciliación e o emprego, con políticas que protexan o emprego e as familias, apoiando os emprendedores, os autónomos, as empresas, impulsando dende os gobernos de Galicia, como fai o presidente Rueda, poñendo en marcha medidas para autónomos, medidas de conciliación, escolas infantís gratuitas de 0 a 3 anos, ou a nova lei de igualdade que impulsa a racionalización de horarios e conciliación, e intentámoslo facer tamén dende o goberno local de Poio, mellorando a vida e o traballo impulsando das nosas veciñas e veciños, impulsando iniciativas que creen riqueza e emprego, como reactivando o polígono de Fraga Moreira desde o urbanismo, pero tamén naturalmente desde outros ámbitos como a formación,
a información, as medidas impulsadas por departamentos, especialmente polas miñas compañeiras Mariche, que aínda hoxe anunciou a incorporación de apoio ao mapa de emprendemento da Xunta, ou Nati Torres dende o seu departamento de Igualdade e Benestar Social. Si, Rocío nomeaba algunhas das cuestións que se recollían no pacto do BNG, neste caso co Partido Socialista, e, home, di que pedimos, pero pedimos moitas cousas que, por exemplo, vostedes que están representados en Madrid non piden, por exemplo. Pedimos gratuidade das peaxes, pedimos mellores comunicacións para Galiza, pedimos máis competencias, pedimos que se termine, por exemplo, co espolio eléctrico e moitas cousas máis que afectan o día a día dos nosos veciños e de todos os galegos. Esas cousiñas non as dixo, pero tamén son moi importantes, porque tamén impulsa e permiten que este país medre. E logo, con cuestión de, volvendo outra vez a modificación, bueno, nos apoiamos neste caso o que se recolle sobre a reforma, porque, inda que presumiblemente se modificaron algunhas cousas, non podemos esquecer que sigue existindo precariedade, que aínda que se modificaron ou as estadísticas cambian, os contratos non son temporais, pero son fixos discontinuos ou son contratos parciais que veñen ser o mesmo que contratos temporais. Entón, é unha reforma que non reformou o que é o fondo, e cando non se reforma o fondo, pois ao final seguimos tendo os mesmos problemas, seguimos tendo as mesmas precariedades, inda que nas estadísticas se reseñen ou modifiquen debido a ese cambio de modelo. Por iso, bueno, entendemos que sí que ten que facerse unha reforma total de toda a reforma laboral que se aprobou no ano 2012, e con respecto, pois o que se falaba aquí de que hai un cambio no tecido productivo, pois evidentemente a nosa sociedade está cambiando, o tecido productivo tamén, a economía, e todo iso ten que ir da man e perfectamente ligado cos dereitos dos traballadores. Para iso hai que facer políticas que defendan os seus dereitos e non políticas que precaricen máis o que son os dereitos dos traballadores. Por iso entendemos que esta reforma pois non dá resposta a algo tan importante e fundamental que é como terminar con esa fenda salarial. Sí, bueno, é certo que o Partido Popular, cando salía a reforma laboral do 2021, porque a do 2012 na práctica non existe, hai unha nova que modifica a anterior, prevía unha situación catastrofista, iban a baixar os empregos, iba a ser unha debacle económica e viña o caos. O que se fixo na práctica é xenerar máis emprego que nunca, 21 millóns de persoas traballando, fomento do contrato indefinido, cifras de emprego, como digo, récord, dignificación da situación laboral, falaba tamén da situación económica de España, que desea que sexa boa. Pois mira, creo que hoxe salía o dato donde España era das grandes economías a que máis crecía, quintuplicando a media europea e batendo todas as previsións establecidas. Esos son, entre outras cousas, medidas que se levan a cabo desde o goberno, como a reforma laboral. Falaba dos fixos discontinuos. Os fixos discontinuos é o único sistema que hai para os negocios de temporada. Dígalle vostede a unha persona que ten un negocio de verán, de temporada, que non pode contratar, que ten que contratalo todo o ano. A única opción, na medida en que se retirou o contrato temporal, é que faga un contrato fijo, pero discontinuo, é dicir, polos meses donde os necesitan, porque senón terían que pechar todos esos negocios que teñen unha realidade temporal. E aquí temos moito turismo, co cual imagínese, señora Cochón, o que representaría no noso municipio que non pudera existir o contrato fixo indefinido. Di que aumentou, claro, aumentou porque ahora non existe o temporal, pero non é tanto que aumentou, se se fixa, porque a maioría que se fan son precisamente contratos indefinidos.
o gran logro desta reforma laboral é que dispara os contratos indefinidos. Logo, di que lle preocupa a dignidade laboral, claro, pero iso se fai subindo salarios, subindo o salario mínimo para que empuxe os salarios hacia arriba. E, por certo, o Partido Popular votou en contra, que terá que explicar por que vota en contra de que melloren os salarios. En ese sentido, bueno, pois, insisto, vamos a votar a favor. O discurso do Partido Popular é completamente incoherente porque habían anunciado apocalipsis e a realidade é toda a contraria. É dicir, nunca houve tanta estabilidade co que implica, co que implica de dignidade, de que pode ir ao banco e pedir unha hipoteca para comprar unha casa, que ao mellor me estou gastando o diñeiro no aluguer porque teño un traballo e teño a posibilidade de acceder a unha hipoteca porque teño un traballo fijo, o que supón de tranquilidade de poder dispor dun contrato indefinido, porque antes as empresas se veían obligadas, en moitos casos, ou motivadas, ou se fomentaba o despido, para non facelo fijo, pero ahora iso non existe. Non existe un momento concreto onde o empresario ten que tomar a decisión de botalo á rúa para non facelo fijo. Por lo tanto, o éxito da reforma laboral é apabullante, os datos están aí, e donde hai datos cala o relato. Mañán é o día do traballador, e creo que é importante profundizar e incidir na dignidade do traballo. É necesario que haya empresa, é necesario que haya economía, é necesario industrializar o noso país, que haya política orientada á industrialización. Por exemplo, chama moita atención que... Bueno, pois remato, perdón. Me calentei. Sí, miro. Sí, vou dicir unha cousa ao señor Gregorio, é que España resiste, a pesar de Sánchez, que descubriu o permiso de 5 días para reflexionar ou para facer teatro. Por moito que diga, os datos son indiscutibles. O paro registrado en Galicia en marzo, que é o último dato que dispoñemos, é de 129.000 persoas, 82.000 persoas menos que en 2009. O número de ocupados tamén é a cifra máis alta dende o 2009, como as afiliacións á Seguridade Social, e a taxa de paro é do 9,15%, inferior á media española. Galicia é a comunidade onde máis creceron os salarios dende o ano 2009, un 16,77% fronte á media española do 13,5%. Hai que seguir neste camiño, naturalmente, pero é curioso que sexan vostedes os que demanden esta continuidade. Cando se fose por vostedes, non se produciría nada en Galicia, porque din que non hai oportunidades para traballar en Galicia, pero é que a hora da verdade son vostedes os que se opoñen a que a xente traballe aquí, a que teña oportunidades aquí, sobre todo apoiando o desenvolvemento económico e o emprego de calidade, porque honestamente veñen aquí a falar de emprego, pero logo rexeitan e din que non á industria, ao emprego. Xa non lles vou falar de proxectos empresariais que se están plantexando en distintos lugares de Galicia e que vostedes queren que se implante en calquera sitio menos aquí, e que falan de emprego de calidade en Galicia, pero que neste concello había traballadores industriais que tiñan un emprego que non era precario en absoluto, nunhas condicións dignas, que podían ver os seus fillos todos os días, e hoxe marchan a Cantabria 5 horas en coche o viernes e volven para pasar o viernes, veñen pasar o fin de semana e o luns volven a marchar. Falan, por tanto, falo do BNG e do PSOE que din falar de emprego de calidade, pero levan 20-30 anos intentando desaloxar unha empresa que xera 500 postos de traballos directos e miles de indirectos, e moitos deles veciños de Poio, como ENCE, e que lle quero recordar por enésima vez que había un goberno aquí, nesta bancada, que dicía
que quería que os traballadores quedasen na rúa e cando eso sucedese iban facer unha festa. Por tanto, a nós parecenos moi ben que veñan aquí e traia lexítimamente unha serie de peticións dun sindicato lexítima que ten algúns posicionamentos que incluso podemos compartir e outros que non, claro. E por iso creemos que a postura máis responsable é a abstención, pero sempre con máximo respeto aos posicionamentos dos sindicatos deste partido, imos seguir traballando para garantir o desenvolvemento económico e xerar riqueza e de emprego e de calidade en Poio, en Galicia, esperemos que moi pronto tamén en España. Gracias. Ben, como ponente da moción, vale, podes pechar. Simplemente defender o contido desta moción, decir que é unha moción que o BNG trae porque presentou, como vostedes saben, a CIGA, que é un sindicato que presentou neste Concello. Mañán, creo que apuntaba tamén Gregorio, é o Día do Traballador, é día de reivindicar melloras laborais, é día de reivindicar máis dereitos sociais e, sobre todo, pois, día de facer tamén noso pois todas as reivindicacións que teñen os sindicatos con respecto pois aos traballadores que representan todos na súa totalidade. Entón, por iso, pois seguimos defendendo o que son estes acordos que se traen. Bueno, pois agradecemos a votación a favor. Bueno, non pode ser co Partido Popular e, bueno, a importancia de seguir reivindicando cada un dos dereitos que aquí traemos. Moi ben. Votamos. Votos en contra. Abstención. 9. E votos a favor. Vale, vamos ao seguinte punto, o punto número 11, moción do BNG para a restauración ambiental da praia de Cabeceira. Sí, consta e está incorporado no orde do día, non foi dictaminado por a comisión, falouse na xunta de portavoces, plantexou no Marga, entón temos que ratificar a inclusión no orde do día, que non está, bueno, ratificar a inclusión no orde do día, pero, bueno, justifícase a urxencia e votamos. Estamos de acordo. Sí? Sí. Vale. E agora xa. Sí, esa palabra, Marga. A preocupación que nos trasladaban os veciños, veciñas, usuarios, viandantes, bueno, pois que pasaban polo entorno de Lourido, concretamente pola praia de Cabeceiras, bueno, pois podían contemplar cal era o seu aspecto actual, pois motivado a toda esa preocupación, entendíamos que era importante traer a este pleno unha moción para solicitar e, sobre todo, para pedir un acordo unánime da necesaria restauración ambiental da praia de Cabeceira. E, bueno, para explicar un pouco como se foron acontecendo os feitos, decir que, bueno, pois que unha vez que tivemos constancia de que ali se estaba procedendo a facer unha tala, preguntamos aquí na Comisión de Urbanismo, contestousenes que, bueno, que era unha cuestión que estaba realizando Costas, logo volveuse a preguntar, creo que neste caso foi o voceiro do PSOE, preguntaba novamente quen había realizado esa tala, contestouse que, bueno, que fora realizada polo Concello, se pode recoller nas actas. Por último, bueno, pois o alcalde informa que o papel que tivo o Concello, que foi un papel de colaboración e que en todo caso pois que se tiña realizado en función de uns informes da Diputación. Entonces, bueno, eses son os feitos así como foron acontecendo e, bueno, se podremos aclarar definitivamente quen procedeu ou quen executou ou quen se fixo
cargo efectivo pois destes traballos. Bueno, decir que esta actuación que se fixo da tala dos árbores é unha actuación que se fixo o 11 de marzo en terreos de titularidade de Costas do Estado e según pois, se nos indicou aquí dentro do Concello, seguindo as recomendacións dos técnicos da Diputación de Pontevedra de Areiro. Despois, feito por os feitos acontecidos dunha caída dun eucalipto que provocou ter a estrada cortada e, bueno, que por sorte pois non supuxo ningún dano humano e tampouco material. Ese era o motivo polo que se nos decía que se levaba a cabo esta tala. Nos entendemos que, bueno, pois que esta drástica decisión baseada en recomendacións técnicas, é certo que si hai que actuar porque hai un perigo, hai que mellorar a seguridade, hai que tomar medidas, pero entendemos que, bueno, pois que non unha medida tan drástica e ilimitada e, sobre todo, pois sen facer previamente ou posteriormente traballos de recuperación de esa zona. Como ben sabemos, pois toda esta tala supuxo un cambio paisaxístico dunha das praias máis visitadas do noso Concello, unha praia con bandeira azul, un areeiro, ademais que se pode decir un entorno natural que xa formaba parte da paisaxe da praia de Lourido e que o aspecto actual que ten, pois nada ten que ver co anterior, incluso provocando prexuicios. Moita da xente que, bueno, pois que iba a esa praia, agora non pode ter a sombra que tiña antes, non temos ese espazo natural e non estamos falando de unha actuación puntual, estamos falando de cambiar radicalmente o espazo público. Como resposta a esta actuación, pois dende o BNG solicitamos o importante realizar traballos que impliquen a plantación de especies propias. Entendemos que ten que informarse, ten que haber un estudio previo que diga cales son as especies máis adecuadas para plantar nesa zona, que sexan respetuosas coa contorna, co medio ambiente e, sobre todo, o máis importante, que permita a recuperación inmediata desta zona. Esta iniciativa que se debería de tomar de maneira urxente, porque cando se fai unha tala dese calado hai que levar a cabo recuperación de toda esa zona. A día de hoxe non temos constancia de que así se este realizando. Entón, a nosa preocupación por recuperar unha paisaxe natural é tan importante para toda a veciñanza como é a praia de Cabeceiras. Por todo isto, traemos ao pleno da corporación os seguintes acordos. Primeiro, instar o goberno local para que sexa o voceiro e que inicie os trámites necesarios con Costas do Estado para a rehabilitación integral e poder recuperar toda a zona de Lourido. Realizar un estudio previo da zona para proceder a iniciar os traballos de plantación de especies propias e acordes co lugar que permitan pois unha rexeneración de toda a zona afectada. Solicitábamos tamén que se nos aportara copia dos informes tanto dos técnicos de Costas como dos informes da Diputación de Pontevedra. Temos, a día de hoxe, temos no noso poder eses informes e despois, no menos importante, a decentar toda esta zona canto antes para que se poida utilizar como espazo anexo á praia e retirar con carácter urxente pois toda a ferralla que hai depositada nas inmediacións da playa. Estes son os acordos que traemos con esta moción. Moi ben. Partido Socialista. Sí, pues esta zona de Lourido forma parte do que se denomina paisaxe cultural porque tiña numerosas referencias culturais. O propio Castelao pintou esta a través de Sospiros a paisaxe da ría. Quero dicir, era un entorno con un atractivo incuestionable, non? Eso quedou completamente arrasado. Cando preguntamos ao alcalde que é o que pasou realmente, se nos di que foi Costas, que eles son uns meros ejecutadores, é dicir, eles executaron a corta dos árboles, pero que é Costas o que solicitou, lle pediu que o tirara.
Nos temos o informe, efectivamente, que fai o Areeiro, donde a petición do alcalde de Pollo lle pide que falen da viabilidade e a seguridade destas árbores. E conclúe o informe da seguinte maneira: por este motivo pode valorarse mantelos de momento en pé, pero neste caso e pensando na seguridade das persoas aconsellase limitar o acceso en períodos ventosos, en épocas con cambio notorio de condicións meteorolóxicas, xa que o risco cero non existe en ningún caso. Claro, cando un técnico fai un informe sobre a seguridade de que un árbol non vai a cair, claro, tens que estar moi seguro do que escribes, porque realmente o risco cero non existe, como di o informe. A realidade é que o Concello de Pollo, o que ten que velar precisamente por Pollo e velar por os intereses de Pollo, é o que executa a Corta, non? Que nos parece unha aberración. Entón, bueno, pois, nesta fase onde as árbores desapareceron por unha Corta que levou a cabo o goberno deste municipio, pois non nos queda outra que intentar repoñer a desfeita. Evidentemente non vai a ser posible recuperalo nas mesmas condicións que estaba, porque son árboles que teñen moito tempo, teñen unhas características moi peculiares, é difícil que agarren nesa área. Se fixo unha plantación na outra praia, precisamente hai anos, con unha especie que prenda directamente na area, porque aquelo na práctica é area, e agora habrá que abordar unha estrategia, efectivamente, para dotar de sombra ese entorno e recuperar esa paisaxe cultural que este Concello cortou polo pé. Sí. Bueno, primeiro poñernos en antecedentes, es decir, como ben se decía aquí na exposición, cae un eucalipto e cae sobre unha caseta das mariscadoras. Si ese eucalipto chega a caer o día antes que houve o marisqueo, seguramente estaríamos falando aquí pois de varias dúcias de persoas que seguramente estarían sin vida. Primeiro, é unha zoa que non ten competencias o Concello. O árbore, o eucalipto, neste caso, caíu contra unha estrada da Diputación Provincial, foi os propios operarios da Diputación Provincial quen eliminou ese eucalipto, e o proceder deste Concello foi intentar asegurar a vida das persoas que traballan nese entorno. Logo, o primeiro que fixemos foi solicitar un informe a un centro público e con unha gran referencia, e se solicitou un informe ao Areeiro para que fixera un informe da zona, do perigo que supoñía, e que aquí se leu en algunha parte, non? Que fale incluso do perigo, que a recomendación incluso de pechar a zona en caso de vento e demais, que, bueno, que sabemos que moitas desas mariscadoras non van á praia a tomar o sol, sino que van a traballar e fan a súa actividade, sobre todo en inverno. Como non é da nosa competencia, o que fixo o Concello foi remitir ese informe a quen ten a competencia na zona, que foi neste caso Costas, o Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Os técnicos de Costas viñeron á zona, repito, os técnicos de Costas, non os técnicos de Concello, marcaron os eucaliptos e os pinos, e os técnicos de Costas decidiron que árbores se cortaban. Logo vou ler, como aquí se leu un informe do Areeiro, eu vou ler ora o informe do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Los árboles existentes son pinos y eucaliptos, que han sido marcados recientemente, un total de 26, de los cuales 10 están en mal estado. Y según el informe del personal técnico de este servicio, repito, según el informe del personal técnico de este servicio, se propondría para apeo los siguientes ejemplares marcados en campo y numerados en plano y adjunto. El 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 9, el 11, el 14 y el 15. Y los restantes, árboles numerados en plano, se podría proceder a alguna poda. Repito, aquí, decisión de talar e cortar o Concello, ninguna. Eu non sei se ora penso o mismo que foi unha aberración, porque que mandou cortar os eucaliptos e os pinos foron seus compañeiros. Eu non, Inda que non son compañeros meus do partido, sei que o que fixeron, o fixeron por responsabilidade. E non creo que Costas do Estado nin o Ministerio fixeron unha aberración. Eu creo que actuaron con responsabilidade.
vostedes, nese afán político de intentar culpar o Concello de todo, talaron o Concello. Non, o Concello ali non fixo nada. O único que fixemos foi colaborar con Costas. Inda non sendo do mesmo partido, pero actuamos con responsabilidade. Cal foi a nosa colaboración? Que Costa nos pide, como nós non temos ni medios económicos nin técnicos, o que lle pedimos é, se son capaces de localizar unha empresa que se faga cargo dese derribo, pois que o faga. Nos falamos con dúas, unha non se quiso facer responsable e unha segunda sí. Foron ali cos técnicos de Costas e eles decidiron o que cortar. Aquí está o informe do Ministerio e aquí, si quere, yo volvo a leer, por si hai dudas, porque levan xa varios días dicindo que si o Concello, lle leo. Los árboles existentes son pinos y eucaliptos, que han sido marcados recientemente, un total de 26, de los cuales 10 están en mal estado. Y según el informe del personal técnico de este servicio, se propondría al apeo los siguientes ejemplares: el 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 9, el 11, el 14 y el 15. Logo, nós aí non pintamos nada. O único que fixemos foi colaborar. E creemos e seguimos considerando que Costas actuou con responsabilidade. Non por ser de outro partido os vamos a criticar, nin lle vamos a decir que segaron a zona, non, actuaron con responsabilidade, porque o que estamos facendo é evitar mortes. E o que hai que ser é coherente. E eu prefiero, en este caso, si esa medida foi a que pudo evitar nun futuro que morrera xente, pois hai que ser responsables. E non porque a fixera o Ministerio os vou a criticar. Logo, vostedes creo que se aceleraron demais, deron un paso cambiado e todo o que dixeron, ora, se queren, o reflexionan na seguinte intervención e a ver se pensan que unha vez que fai o Ministerio, se é unha aberración, se o Ministerio talou todo, porque son os seus compañeros de partido. Logo, o informe, se o quere, tamén está a súa disposición. Ben, para nós o importante neste momento, porque, bueno, está claro que agora xa non podemos facer nada co feito, é a responsabilidade que vamos a asumir a partir de agora, e que vamos a facer para poder recuperar esa zona. Si que votamos de menos, obviamente, pois que non se estén realizando aí traballos e non sabemos cal é o motivo. Non sabemos se o motivo é que hai un estudio ou se fixo un estudio previo, que si o hai, gustaríanos que se nos dese traballo, donde di que non se poden realizar traballos neste momento. Non sabemos se non se están realizando ningunha labor de poder facer unha replantación porque están esperando a facer un estudio. Gustaríanos saber cal é, digamos, os pasos que se están dando por parte do Goberno, que pasos se deron, si se falou xa con Costas, si vostedes pediron un estudio para poder estudiar como se vai a recuperar esa zona, que, bueno, pois como ben apuntaba Gregorio, evidentemente pois formaba parte do noso paisaxe natural, da nosa paisaxe cultural, e, bueno, pois evidentemente a situación na que está actualmente, pois nada ten que ver co anterior. O que temos é que actuar dende a responsabilidade e buscar solucións. Despois, bueno, falase de que foron outras institucións. O que sí que non sabemos é quen se fixo cargo de todo este custo, quen asumiu o cargo económico, se foron outras institucións ou, pola contra, pois foi o Concello de Poio. Tampouco temos este dato. O que sí que, bueno, o que cremos é importante é que se tomen medidas urxentes, si se poden tomar, e que se traballe nesa zona e coñecer, sobre todo, que din os técnicos, técnicos especialistas, que din sobre como se pode recuperar esa zona ambientalmente. Sí. A ver, señor Moldes, non son compañeros, son xente de Costas, técnicos de Costas, e me dá igual que sean do partido que sean, eles non teñen que velar polos intereses de Pollo, que ten que velar polos intereses de Pollo é vostede, porque mañán propoñen tirar o mosteiro e vostede contrata a pala. O problema que hai aquí é que hai un informe que di que non é necesario cortalos e vostede di que Costas di que hai que cortar 10. E pregunto, cantos cortaron? Cantos cortaron? A mí me parece un error
e o dixen, eu non salín en prensa dicindo nada do tema da corta, eso que se inventa vostede, pero creo que é un error cortar esos árboles. O diga Costas ou o diga o maestro Armero, e o que ten que velar porque eso sexa así é vostede, que é o alcalde de Pollo. Imagine todos os pinos que hai nas mesmas condicións ou peores ao longo do paseo, que os vai a cortar todos, co mesmo criterio. E logo, cando se lle pide a un organismo especializado como o areeiro que non se lle faga caso, aí me parece cando menos preocupante. É dicir, perdemos esa paisaxe de Lourido. Entón, que se faga algo para recuperar a sombra dese entorno en condicións de seguridade. Insisto, di vostede que, como é Costas, o que ten que velar é vostede polos intereses de Pollo, porque mañán ven outro de Madrid e lle di que hai que tirar, pois non sei, con mitade con barro. Entón, bueno, o que hai que estar informados, hai que saber efectivamente o que se fai. Unha cousa é tirar un árbol porque corre perigo e outra cousa é tirar un árbol porque así evitamos estar pendientes de podalo e de tomar medidas. Desde logo, cortalo polo pé o máis sinxelo. E me gustaría saber que número de árboles cortaron, cantos foron os que cortaron, porque aí no informe de Costas, que por certo eu non teño, non sei se non mo pasou ou que cal é o problema, se se extraviou, pero a realidade é que plantexa cortar, creo que son 10, non? E me gustaría saber cantos se cortaron realmente. Sí, vamos a ver. Eu me imaginaba que non tiña o informe do Ministerio para a Transición Ecolóxica nin reto demográfico porque seguramente non faría as afirmacións todas que fixo. O documento é firmado por o jefe de Servicio Provincial de Costas. Creo que é un nombramiento de confianza, me refiero... Vale, logo, cando falo de compañero de partido, me refiero a eso, é dicir... E volvo a repetir... Eu xa lle dixo o que opinaba. Perdón, sí, e volvo a repetir que non critico a Costas, é dicir, eu entendo que o fixeron por responsabilidade. Ben, dito isto, é dicir, aquí eles hai, creo que 10 árboles que son os que se tiran e creo que 2 ou un dos eucaliptos tira o cair, cai un árbol máis, me parece. Logo, nos aí como Concello, repito, competencia ninguna. Respecto a eso, o futuro, dicir, primeiro que quede claro que o Concello non tuvo ninguna culpa de... Primeiro, nin ten a culpa nin lle vai a votar a nadie, Dicir, eu creo que se, por sorte, non existe unha desgracia, hai uns técnicos que decidiron por salvar e evitar nun futuro problemas, tomar unha decisión que a nadie nos gusta, pero estamos falando seguramente de salvar vidas. Pero que nada ten que ver con o Concello. Aquí está o informe do propio Ministerio. Que é o que vamos a facer nós como Concello? Nós temos esta semana unha reunión, decir, pedimos unha reunión con Costas o jueves, e aí un dos temas a tratar é este. Primeiro, lle vamos a preguntar, porque en algunhas zonas aquilo está considerado como un areal, é dicir, a ver que eles consideran a autorización de poder plantar ou non, que tipo de plantación se pode facer, e nós incluso como Concello estamos dispostos a colaborar, ainda non tendo competencias nese terreo. Logo, eu creo que aí vai a ser, é importante que sigan colaborando tanto Costas como, por exemplo, a Estación Areiro para facer as recomendacións que tipo de árbor se pode plantar ou non, e tendrá que Costas determinar se se pode plantar ou non se pode plantar pola zona que é demais. Nós como Concello que vamos a seguir? Con lealtad institucional, é dicir, a nós hai, en este caso, pois un ministerio que nos pide colaboración e intentamos colaborar. E preguntaba canto costou, é dicir, ao Concello non lle costou nada, é dicir, esta empresa, eu entendo que a hora de retirar os árbores, pois me imagino que o traballo quedou, en este caso, por eso, é dicir, nós aí non temos nada que ver. Logo, repito, a nós o que non vamos a facer é facer demagoxia contra un ministerio por non estar gobernado por un mismo partido que nós, pero aí está ese informe coa decisión das árbores que había que, en este caso, que cortar, e aí o único que fixo o Concello foi colaborar na medida do posible, como se nos pediu, en intentar buscar unha empresa que se fixera a cargo. Pero como ben di o informe, e o volvo a repetir, según el informe personal técnico deste servicio, se propone a cortar toda a cantidade de eucaliptos e de pinos que se dixo aquí. Sí, pechas como...
Sí, nada, para pechar, bueno, pois incidir en todas as cuestións que aquí se traen, solicitar medidas urxentes. Hai unha cuestión que non me quedou clara, vostede di que, bueno, pois que non tivo custe facer esa actuación por parte da empresa, pero non indica quen foi o que contratou ou dou esa orde á empresa dos traballos. Non quedou claro se foi, neste caso, a Diputación ou foi o Concello, inda que o coste para o Concello fose cero. E, sobre todo, creo que é moi importante, no caso de que se faga un estudio que diga que a actuación ten que ser máis tardía, pois tomar medidas urxentes de cara ao verán. É dicir, se pode adecentar esa zona, se pode preparar, se pode deixar preparada para ter un acceso correcto para a playa e, sobre todo, o que nos gustaría tamén é ter constancia de se vai a facer algún estudio, pois que se comparta con esta corporación para poder ter constancia de todo o que se está facendo. Botamos de menos tamén, bueno, porque nos enterábamos de que o motivo do que foi a tala era, bueno, polos motivos que vostede alega, pero igual que nos pasou a nós, tamén lle pasou a parte da veciñanza, usuarios e demais que tampouco tiñan coñecemento de por que se estaban realizando eses traballos e, bueno, pois botouse tamén de menos esa información que nos preguntamos aquí, pero que non se informou previamente. Nada, simplemente, pois, bueno, pois que agardo que esta moción teña unanimidade na súa votación. Moi ben. Máis nada. Votos en contra? Votos a favor? Máis mocións? Non constan. E pasamos á parte de control. Consta aí a estado de execución dos acordos procedentes e tamén a dación de contas das resolucións e outros decretos. Rogos e preguntas? Sí, bueno, como mañan se celebran os mallos, gustaríame preguntarlle á Concelleira de Cultura por que este ano as agrupacións van recibir 100 euros menos por participar nos mallos. En vez de 300, porque sempre foron 200 menos o ano pasado. Sempre foron a mesma cantidad, menos o ano pasado, que ano de eleccións, pois, non sei, subiuse e sempre foron os 200. Máis preguntas? Rematamos o pleno.